Tal e como se temía no Concello de Muros, a entrada en vigor do Real Decreto que modifica a demarcación do rexistro da propiedade tivo como consecuencia a perda de calidade asistencial na oficina de Muros. A alcaldesa María Xosé Alfonso entende que os recortes de persoal e servizo converteron a Muros nunha sucursal de Corcubión, onde moitos veciños vense obrigados a desplazarse para realizar trámites que xa non poden facer en Muros. Por esta razón solicitaron un encontro co Colexio de Rexistradores da Propiedade que terá lugar mañá na Coruña. Asistirán representantes de todos os grupos que conforman a corporación. Queremos sobre todo que se manteñan o servicio coa calidade que había antes de este Real Decreto. Eso é o que queremos. Xa como fagan a estas alturas a min me é igual, pero o que queremos é que a xente que vai ao rexistro de Muros reciba a mesma atención e poida facer os mesmos trámites e coa mesma calidade que se podían facer antes da entrada en vigor da aplicación deste Real Decreto, que por moito que digan algunhas persoas non é o mesmo. Cambiou moitísimo, empeorou moitísimo a calidade e os servizos que se podían facer no rexistro da propiedade de Muros. A rexedora lembra que o conselleiro de Presidencia comprometeuse a mediar ante o Goberno do Estado para que se mantivera o servizo como ata o momento, algo que non se está a cumprir. Tiñamos algún temor tamén, porque isto non é competencia da Xunta, senón que é competencia directa do Ministerio, pois o que nos tememos é que non lle fixeran caso, non? Que a pesar dos seus intentos que non lle fixeran caso e que non serviran para nada as xestións que el fixo, o cual, bueno, é bastante lamentable porque tiñamos a esperanza de que sendo a mesma cor política e que tivera algunha influencia o Goberno da Xunta, que tivera algunha influencia no Ministerio e que puidera, eso, sobre todo, garantizar que se mantiveran os servicios no rexistro da propiedade. Por desgracia non é así, non? Entón, bueno, agora faremos outro intento porque non tiramos a toalla, resistímonos a tirar a toalla, non tiramos a toalla e seguimos pelexando e faremos outro intento co Colexio de Rexistradores en este caso. E tamén aproveito para lembrarlle a xente que no Concello temos a disposición de calquera persoa que queira modelos de queixas, reclamacións de persoas que vayan ao rexistro da propiedade e constaten por si mesmas, sufran nas súas propias carnes o feito de que xa non é o mesmo servicio que se dá na actualidade nesa oficina, nesa sucursal da de Corcubión. Para o Goberno muradán, esta é unha mostra máis do afán do Goberno do Partido Popular de desmantelar o rural, coa crecente perda de servizos que obriga aos cidadáns destes municipios a desplazarse a outras cidades para realizar todo tipo de xestións.